Sí. Bueno, boa tarde. A historiadora Ofelia Rei Castelao aceptou amablemente a nosa invitación e, bueno, estamos encantadas de estar con todas e todos vos en este foro. Benvida. É catedrática de Historia Moderna na Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago. Alí exerce dende o ano 1978. Pues ten publicados, pues, polo menos unha ducia de libros, numerosos artigos en obras colectivas e revistas de prestixio recoñecido, ¿no? Pues dende Mundo Agrario, ata, bueno, Pedralbes, Manuscrits, Melanxe, da Casa de Velázquez, Anales de Demografía Histórica, Crónica Nova, Historia, Antropología e Fuentes Orales, Estudia Histórica, Estudios Regionais, Portugal, bueno, etc. Ten impartido docencia tamén en universidades de Argentina, Italia, en Francia, bueno, en París, ¿no? Como directora de estudos na Ecole de Haute-Étude de Ciencias Sociais, ¿no? E unha gran parte da obra recente, bueno, por eso, entre outras razóns, a temos aquí hoxe, está centrada nas mulleres de Galicia. Pero bueno, ela é especialista en historia demográfica e cultural, entón tamén ten estudado aspectos que ten que ver coas migracións e niveis de alfabetización relacionados, elevados a ese campo, ¿no? do que ten que ver coa situación o que foi a situación das mulleres, ¿no? En especial destacamos estes libros, vedes aí, no ano 2009 se publicou en castelá este libro titulado Historia de las mujeres en Galicia en siglos XVI al XIX, en colaboración coa que, bueno, ela considera especialmente gran investigadora Serrana Rial García, que, bueno, me comentaba que morreu tristemente hai, pues, 3 anos, unha muller xoven. E despois Ofelia Rei coordinou unha edición promovida pola Xunta de Galicia sobre as historias historia das mulleres en Galicia nas diferentes etapas. Son 4 tomos correspondentes á prehistoria e antiga, medieval, moderna e contemporánea. É pertinente dicir que os estudos medievais en Galicia anticipáronse os da etapa moderna no inicio da historia de xénero, pero bueno, a partir de aí aplicouse, pues, bueno, unha moderna metodoloxía historiográfica que permitiu reconstruir e coñecer non se certas dificultades documentais, non? O protagonismo das mulleres ao longo de cada etapa histórica. Bueno, si data, teño referencia dunha obra do ano 93 de Carmen Pallares, A vida das mulleres na Galicia medieval, non? Pero despois no ano 94 de Ofelia Rei, bueno, está publicado Mujer e sociedade en la Galicia e el antigo régimen. No ano 99 hai unha obra de colaboración, Textos para a historia das mulleres en Galicia. E ademais, bueno, poderíamos destacar tamén en relación a esta temática varios estudos da historiadora presentados en congresos ou encontro, ¿no? Dentro de diversos proxectos de investigación, pues, bueno, títulos significativos como Las mujeres solas del noroeste peninsular, trayectorias femeninas en un territorio de migración, de 2008, Las respuestas sociales a la pobreza femenina en la España de la Ilustración, algunas notas, de 2011. Bueno, en Francia tamén, no 2011-2013, publicou un par de traballos interesantes, un deles sobre o amor divino e o amor mundano, a experiencia das mulleres casadas e viúvas en religión, os beaterios e os conventos da Galicia dos séculos XVI ou XVIII. Ou, bueno, tamén, non, a publicación relacionada coa correspondencia do padre do pai Isla, non? E despois, bueno, en 2014, na Universidade de Huelva, tamén publicou Las campesinas gallegas e o honor en la Edad Moderna. Os motivos da presenza da nosa invitada nesta semana son todos eles de peso. Bueno, para empezar, porque ela é especialista en historia moderna e os nosos comportamentos sexuales son herdeiros do século XVIII, como bueno, teñen destacado moitos pensadores ou investigadores, ¿no? En a modernidade europea do século XVIII, cando xurden os modelos de sexo, sexa tradicional, libertino, romántico, progresista, que se estende, bueno, ao longo do século XIX, XX, e sabemos que é un punto de encontro, ¿no?, entre o control social e a xestión persoal, porque na sociedade e na historia onde se construía a sexualidade, ademais, baixo o dominio de sociedades patriarcais.
o estudo das particularidades sobre moral sexual, o honor feminino, a ilegitimidade, as concepcións prenuciais ou nuciais, o traballo, etc. Dan datos que proceden da historia demográfica e tamén da historia social, que axudan a disolver prexuizos sistematizan, non? O que foi esta realidade. Outra razón importante para estar aquí, eu falaba con ela, non? Foi o primeiro que aludiu ela cando amablemente quiso estar con nós, non? A importancia que ela lle dá a necesaria divulgación dos temas de investigación fora dos muros da universidade, non? E en terceiro lugar, por suposto, destacamos a súa liña de traballo dos últimos 20 anos sobre a realidade das mulleres ao longo da historia. E cito, coa intención de aportar a visión da completa vida das mulleres galegas de outro tempo que puxeron sen sabelo as bases dun cambio de posición na historia do noso país, aludindo por iso máis as mulleres anónimas, campesiñas sobre todo, que as da élite, porque aquelas foron as que puxeron as bases para o recoñecemento do protagonismo feminino na vida económica e social de Galicia e que, polo mesmo sen sabelo, fixeron visible o traballo e o esforzo desenvolvido nun territorio de migración no que elas non foron simples sustitutas dos homes ausentes, senón que asumiron a responsabilidade de soster as súas familias, o que contribuiu á evolución sen revolución que as galegas, xunto con outras mulleres norteñas, seguiron ata os albores do século XX. Estas últimas son palabras de seu, que me parecen esclarecedoras para introducir a súa intervención verbo dos desexos e a realidade das mulleres na historia moderna de Galicia. Ten a palabra. Moi ben, moitísimas gracias.